José Calandraca preséntanos un álbum infantil titulado Na cola para a arca. Os seus autores son Antonis Papateodoulou e Iris Amarci, que foron os gañadores no 2016 do Premio Compostela para álbums ilustrados. Neste caso, o que fan é xogar un pouco cos dobles sentidos, fan unha pequena homenaxe ao teatro tamén ao mesmo tempo, e na cola para a arca as ilustracións están feitas tamén pois a partir de collage e de reciclados, non? Hai unha ringleira de distintos animais que falan de Noé, da arca, de que vai a empezar a chover, pero bueno, hai un doble sentido aí que nos vai ensinar un pouco a historia, pero non tal como esperábamos.